gracias, Adriana. Primero, agradecer al Consejo la invitación a participar en este simposio, pero sobre todo agradecer a los vecinos de Vimianzo que tienen, llevan años, unos 20 años, me decía el alcalde, perpetuando a memoria dos irmandiños 500 anos despois, como fan e moecha tamén, non? Eu vindo para aquí, en coche de Santiago de Compostela, pois estábamos lembrando, pois, Mariluz e eu, pois, o recorrido que na primavera de 1467 fixeron os irmandiños de Santiago para derrubar as fortalezas da casa de Moscoso, dos moscosos. Pasaron por Amaía, derrubaron a Torre de Altamira e chegaron aquí a Vimianzo co honor que supón porque dirixía ese exército irmandiño que viu a xudar aos vasalos de Altamira, derrubar as torres de Altamira e Vimianzo, pois nada máis ni nada menos que San Domínguez de Liñares, consta claramente e documentalmente isto, así como en general, pois, ao derrubamento de Vimianzo por parte dos irmandiños, segundo a testemunha do perito Tadeo Fonseca, e tanto favorables como os contrarios á revolta, sin dúbida alguma. Senón, que facía aquí, falando dos irmandiños, non? Bueno, como podía interesar en calquera outro sitio, pero interesa moi particularmente que hai unha fortaleza derrubada polos irmandiños e porque, sobre todo, te dicía onte a voz de Galicia de aquí de Carballo, sobre todo por o mérito que ten de estar nun sitio dunha memoria irmandiña que estea vixente 5 séculos despois. Bueno, eu vou falar en xeneral da composición social da revolta da Santa Irmandade ao Reino Galicia que gobernou o noso país entre 1467 e 1469. Esa composición social é plural, polifónica, si hai que falar dun protagonismo social na revolta irmandiña, este coral participa en varias clases, estamentos e grupos sociais. Se ven as fontes son claras e contundentes en falar do protagonismo dunha maioría popular, sobre todo campesiña, no derrubamento das fortalezas do Reino de Galicia, menos Pambre, que é a única que se sabe con toda a seguridade polas fontes orais, polas fontes escritas, que non foi derrubada polos irmandiños. Se non me ouve aquí o historiador Cooper, no? Dos castelos, o máis importante probablemente que teñamos na historiografía española, e decía que os irmandiños perdoaron o mantenimento do castelo do Pambre. En realidad, o deixaron un pé para poder decir que se derrubaran todas as fortalezas do Reino de Galicia, menos Pambre, para por oposición deixar claro, porque senón de outra maneira había que contalas todas. Eu teño un listado de 150, a maior parte sacada naturalmente do preito Tavera Fonseca. En fin, a Santa Irmandade do Reino de Galicia representa a maioría social de Galicia contra unha oligarquía feudal que le chamaba señores, os señores das fortalezas, me refiro a eles, as testemunhas da época, ou ven tamén os señores cabaleiros e prelados, que xeraron unha extensa comunidade de agraviados como consecuencia das falcatruadas que facían para manter os seus ingresos señoriais despois da crisis da baixa edade media. Sobre esa comunidade de agraviados polos señores da fortaleza, tamén plural e polifónica, falei e escribí bastante no meu libro A mentalidade justicieira dos irmandiños hai unhos anos. Eu vou utilizar para saber da composición social dos irmandiños
do século XV, pois unha fonte excepcional, que é o Preto Tavera Fonseca, unha fonte escrita, son unhas porranzas que están no arquivo de Cesano, en Santiago, e que don Anxo Rodríguez González transcribiu e publicou no ano 1974. Pero máis interesante sendo unha fonte escrita e a parte oral das probanzas, que a maioría dos folios se refire, reflexan a son a transcrición de 204 testimonios orais feitos por xente de toda Galicia, a maior parte deles sobreviventes da revolta ou descendentes directos dos protagonistas da revolta. Falan do acontecemento de Mandiño 60 anos despois, a maioría testemunhas directas, ben de vista, ben de oído, e unha parte sustancial, importante, xente maior, a idade media no Preto Tavera Fonseca é de 74 anos, que sendo adolescentes ou mozos participaron activamente na revolta. O Preto Tavera Fonseca orixínase por un cambio de titular no arcebispado de Santiago. O entrante Tavera exixía ao arcebispo saínte Fonseca compensacións económicas porque el non obrigaba aos seus vasalos a reedificar as fortalezas derrubadas no ano 1467. Entón, o arcebispo saínte e a súa xente, Fonseca, que nese momento era xa arcebispo de Toledo, buscou por toda Galicia sobreviventes da revolta en Mandiña para que dixeran que fora tan irresistible o movimento social contra a fortaleza que non había maneira, primeiro, de defenderas e, segundo, de obrigar a súa reconstrucción. De feito, el pactou Fonseca despois da revolta coa cidade de Santiago e cos antigos irmandiños en xeneral a non reconstrucción das fortalezas da terra de Santiago, o que se cumpliu con algunha excepción que el consultaba cos propios veciños, os antigos irmandiños. Por tanto, é ideal, porque aí temos favorables e contrarios á revolta. O favorable normalmente os traía Fonseca a testificar, a testimonir sobre como fora a revolta, como fora a caída das fortalezas, e os contrarios os traía sobre todo do Lugo, sempre vinculado ao Conde de Lemos, Tavera, para decir o contrario, ¿no? De maneira que, como se trata dun tribunal arbitral, pois cada parte pon as súas testemunhas e polo tanto está sobre representadas os contrarios á revolta en Mandiña. O consunto dos 204, a grande maioría son favorables aos irmandiños 60 anos despois, e además falan desa revolta con un espírito de victoria, como que gañamos, etc. ¿No? Pero, sin embargo, e hai un grupo menor, a mitad dos favorables son contrarios, que están sobre representados porque Tavera fixo todo o posible para levar a facer declaracións ante o tribunal arbitral sempre que estiveramos un momento en contra da revolta, poder decir que Fonseca, se non reconstruiu a fortaleza, foi porque non quiso, porque, e é certo, o Conde de Lemos si forzara aos seus vasalos a reconstruir algunhas delas. Por tanto, é como poder ver a través dos ollos das testemunhas en seus oídos o que pasaba naquel momento, e iso ten tanto ou máis valor, eu creo que máis valor por tratarse de testemunho directo que os documentos escritos que se fan interesadamente en favor de uns e de outros. Aquí tamén se fala da revolta en Mandiña, uns a favor e outros en contra. Eu titulei a miña tese de doutoramento, xa hai 30 anos, favorables e contrarios, para entendernos, para ser un pouco equitativos e saber tamén a opinión contraria, normalmente, de criados directos dos grandes señores derrotados en 1467. Advertir que as declaracións verbais, as 204 declaracións verbais, se facían en galego, obviamente,
pero os escribáns lo traducían simultáneamente y de una manera completa, no se trata de resúmenes y suficientemente literal como para que nos sirva como testimonio, diría eu, judicial, porque en la época medieval aí no sea así, pero máis ainda en la época medieval un testimonio oral pois é prova judicial, ainda hoxe, si perdes a documentación na casa no momento da herdanza, pois podes levar testimonias que digan que sí, que a casa de sempre pois é desta familia, etc. Por lo tanto, eso que quer decir? Quer decir que temos a mellor fonte para saber o que pasou durante a revolta. Está en galego e decía que o transcriben e o traducen ao castelán escribanos que dominaban obviamente as dúas linguas. Os datos que me interesan para este tema de hoxe sobre o reto de Terra Fonseca son as categorías sociais que empregan cando falan eles mesmos de cando responden eles mesmos a pregunta de quen eran os irmandiños. E tamén, como dan nomes de moitos cargos de irmandiños, dende cadrilleiros a capitáns da revolta, pasando por deputados e por alcalde, pois tamén me interesa ver un pouco cal é a composición social de toda a estructura dirigente da revolta. Para poder falar, en fin, con conhecimento do tema. En fin, insisto na importancia que se de empezar pola propia percepción do protagonismo social que tiña as testemunhas que foran en gran parte participantes na revolta ou testemunhas de vista porque eran nenos ou testemunhas de oído porque oíran na súa casa aos seus pais falar desa revolta. Vedes que as testemunhas populares na inmensa maioria, en fin, derrochan finura no momento de falar. O sea, é unha maravilla, porque esa cultura popular que ten esa capacidade de expresar os matices e utilizar a ironía, a retranca, que decimos, non, por lo tanto, a mí me dá moito gusto cando falo desto, poñer o audio, é dicir, a voz transcrita dos propios das propias testemunhas porque non ten pérdida. Bueno, a revolta representa como unha revolta dos vasalos contra os señores. Unha testemunha falando dos señores das fortalezas di non tenían gente con quien las defender porque los mismos vasallos eran contra ellos e andaban alterados en favor de la dicha hermandad. Durante esos dos anos produces unha ruptura vasalática. Os señores se quedan sin vasalos, os vasalos se rebelan contra os señores e os expulsan de Galicia, ou por menos os expulsan do poder. E iso produce en toda Galicia porque toda, quitando Betanzos e alguna localidade máis, o resto das vilas e dos lugares de Galicia dependían de un señor feudal fora laico, fora eclesiástico. Por lo tanto, a rebelión dos vasalos contra os señores, tal como eles o expresan, con toda claridade e presumen delo, ademais, pois, produce xenera unha verdadeira revolución social onde o mundo está ao revés. Ao final, os vasalos son os que neses dous anos gobernan Galicia e os seus señores andan por aí ou medio escondidos ou exiliados. Foron tres as grandes alianzas que se fixeron aseguraron o éxito da revolta durante esos dous anos de poder irmandiño e o éxito da revolta incluso pasados os séculos porque finalmente, sobre todo desde que se publicou o preto de Tabera Fonseca pois a sociedade contemporánea, a sociedade actual foi recuperando pois os irmandiños como unha revolta exitosa, como unha revolta xusta e necesaria no seu momento cando transitábamos da Edade Media a Edade Moderna. Eso se fixo en toda Europa, pero en Galicia se fixo, igual que en Cataluña e cos países de remesa, a través dunha revolta popular. Por exemplo, a primeira alianza importante e que toda unha novedad na historia medieval de Galicia é entre campo e cidade.
Din las testimonias, todas las villas y tierras estaban en una hermandad y los mismos vasallos eran contra ellos, es decir, los señores, prelados y caballeros. Eso que parece, en fin, como normal no era, es decir, que se unira a ciudades y o campo nunha acción social de tanta envergadura como a que aquí estamos falando. Otro de todas las ciudades y tierras del dicho reino se levantaron en la dicha hermandad y en Gade. Interesante eso, desde el punto de vista de la organización de la revolta, que tenían unas capitulaciones, también le llaman capítulos, los estatutos de la Santa Hermandad, las que hacían traslados, es decir, copias para las villas y lugares. Eso se hacía desde las ciudades y acababan, se extendieron por toda Galicia y sirvió para que cada parroquia o cada grupo de parroquias que le hicieran sus alcaldes, hicieran previamente asambleas, le hicieron sus alcaldes y empezase a tomar medidas militares contra las fortalezas y los señores de los seus lugares. Esto de unirse ciudades y lugares, o mundo urbano y el mundo rural, nunca acontecerá anteriormente, hubiera ensayos locales de revoltas urbanas, de revoltas rurales, algunas veces con alguna relación entre ellas, pero esto de unirse globalmente, sino a través de una reunión, nada, de una manera, digamos, como espontánea, pero con mucha inteligencia colectiva, es decir, porque las cosas se hacían para que funcionaran y lo primero que necesitaban era juntar los vasallos de las ciudades con los vasallos de los campos. Digo que la mayor parte de las ciudades de Galera, las vilas de las ciudades de Galera, dependían, como se dice antes, de un señor, normalmente a las ciudades de un señor eclesiástico. Ahora, ¿cómo se concretaba esa alianza urbano-rural? Pues por embaixo. Se digo que no hay conspiración en la revolta hermandiña. Hay conexión y comunicación, pero no una conspiración, porque de aquella no había, como se ha empezado a ver en la época moderna, pero sobre todo en el siglo XIX y XX, pues grupos que se consideran vanguardia, que organizan, etc. Eso nada. Eso funcionaba de una manera más consensuada, más espontánea, pero no sin inteligencia, sino con mucha inteligencia. A denominación para los hermandiños, que como sabéis es un nombre del século XX, él se consideraba a xente da Santa Hermandad, por el reino de Galicia, xente, componentes, en fin, empregaba sobre todo o término xente, ¿no? Pero a denominación más usada para falar dos hermandiños era pueblos y gente común. Por ejemplo, esta testimonia: en este dicho reino de Galicia se levantaron los pueblos y gente común y acordaran derrocar en, bueno, esta palabra está en galego, todas las fortalezas e casas fuertes e torres que tuviesen os, de novo, os seus adversarios, señores, prelados e cabaleiros. É dicir, cando se fala que os hermandiños eran sublevados, eran pueblos e xente común, se fa un distingo entre o mundo urbano e o mundo rural. Licenciado, o licenciado Molina na inscripción do Reino de Galicia de mediados do século XVI, de 1550, se fa eco dese espírito comunitario, dese espírito popular, plebeyo da revolta irmandiña, cando di que se levantou la gran hermandad de todo el común. Logo, por separado, aparecen nas declaracións das testimonias de Preto Tadera Fonseca, pues, os irmandiños denominados pueblos, o común, os comunes, bueno, non eran catalans, pero daquela sabía, incluso antes das comunidades de Castela había os comunes, e os irmandiños chamaban os comunes, ¿no? Gente, continuamente, o término que se utilizaba máis, ahora tamén está de moda, sí. Y gente popular, digo en castellano porque como ven la documentación, y este término de, naturalmente, de comuns se aplicaba tanto en el campo como en la ciudad, y se entendía muy bien entre ellos.
sus comunes de ambos ámbitos, ¿no? Por ejemplo, se decía, las gentes comunes de las tierras, en el caso de lo rural, y luego se decía, la gente común de la vila, en el caso de las ciudades. Por ejemplo, en Santiago de Compostela, una testimonia, Vido vio que en la ciudad de Santiago la gente común de ella se levantaron con la dicha hermandad y llamaron a toda la gente de la comarca. Probablemente hicieron una asamblea enorme en el Couto de Santa Susana, donde está la Meda Ose. La iglesia está ahí, la iglesia románica. Por lo tanto, allí hicieron una gran asamblea, no cabía, obviamente, la Plaza de Quintana, porque era donde luego hacíamos pregones, de hermandades, etc. Pero vi un gente de todos los lados, primero para la elección de alcalde, y luego para derrocar a Rochaforte, que un poco marca que será después o asalto contra Fortaleza en el noroeste de Galicia. Oigo porque a gente que participó en Santa Susana no era los salvadores de Santiago, es que llegaba por lo menos a Negreira, llegaron a Negreira, y pasando por Brión, es decir, y luego llegaron a Valga, allí cerca de Padrón, y además consta de que estaban, participaron los vasalos del conde de Altamira, supongo que sería la zona de Brión, donde estaban las torres, ¿no? Pero porque tenían especial interés, pues, de Santiago, en que participaran los vasalos de los cosos, ¿no? Directamente. Bueno, luego veremos más, porque afecta al asalto a Vimianzo, como se dice en el principio, este interés de la Santa Hermandad de Santiago de Compostela por acabar con las fortalezas de lo que sería luego el condado de Altamira. Bueno, los comunes se comunicaban por embaixo entre sí, en las zonas limítrofes, es decir, los de la ciudad con marca de su alrededor, y luego las comarcas rurales entre sí, etc. Había una comunicación de palabra, de vista, de trato personal, de manera que, si ven, en el momento de la formación de hermandad, las relaciones eran más horizontales, más en riba, de ciudad cara al campo. Sin embargo, en la fase insurreccional, las relaciones son más horizontales, entre común, o común de las ciudades, o común del campo y las vilas mariñeiras. Porque, claro, también busqué analizar esos pueblos y gente común en sus categorías sociales, ¿no? Un labrador testimonia que participó en una revolta, reconoce, como muchos de ellos, claro, era nuevo, etc., pero nuevos eran todos mandiños, veremos al final, bueno, siente moza. Dice este labrador, que la dicha gente común que andaba en las dichas hermandades, casi todos, o los más de ellos, eran oficiales y labradores, que era gente pobre y necesitada. Es decir, que la primera alianza en la que, donde se concreta esa convergencia entre ciudad y real es entre los oficiales, que son los artesanos, los que trabajan en los gremios, en diferentes oficios, zapateros, correos, etc., y los labradores. Y que aquí aparecen identificados como gente pobre necesitada, que es un latiguillo que sacan siempre a hablar de gente común de época mandiña. Otro, este es un ferrero de Santiago, hablando de los mandiños, que eran gente común, todos o los más de ellos eran oficiales y labradores y pescadores, y aquí introducen el tercer sector popular, que son los pescadores, por lo tanto no solo hablan de la ciudad del interior, el mundo rural en general, sino también del mundo de la costa y las vilas mariñeiras. Me quedo con esta formulación, esa triple alianza entre oficiales, labradores y pescadores, porque me parece que más precisa, ainda que muchas veces se refieren exclusivamente a los artesanos y a los campesinos.
Pues dice, din este Ferreiro de Santiago, que los oficiales, labradores y pescadores eran pobres y necesitados. Sacan una y otra vez que falaban de él. Y otros, mandiños, que participan en la revolta, tenían bienes. O sea, había un sector acomodado. Empezamos a aproximarnos que había participado un sector acomodado, tanto en la ciudad como en el campo. Y aquí, especialmente, citan a los mercadores de Santiago de Compostela, que representa a Juan Domínguez de Liñares, mercador y cambiario, mejor que ninguén, y que xa digo que tengo una relación con Vimianzo, porque él dirigía o séptimo central da Santa Irmandade, que tiña no seu itinerario as fortalezas da Casa de Altamira, tamén Vimianzo. Claro, estos labradores oficiais e pescadores que poñen en práctica a unidade por embaixo entre xente da cidade e xente do campo, xa fora, xa aparece na documentación anteriormente como os principales víctimas dos agravios e constituyen a maioría dos denunciantes de agravios que recibían dende a fortaleza. Hai que tener en conta que na mentalidade justiciera os hermandiños me atopo que o 97% dos agravios que se denuncian como, digamos, motivación da expulsión hermandiña acontece no mundo rural. Tamén boa parte dos agravios que se denuncian entre as cidades acontecen nos alrededores rurais das cidades. Total, que a revolta Santa Irmandade é unha revolta rural apoiada polas cidades, ante todo, e onde o papel principal o tene unha maioría social empobrecida e desesperada de traballadores do campo da cidade e do mar. E non o digo por retórica, é que o din eles e o din todos, é dicir, os que falan de quen, que responden a pregunta de quen eran os irmandiños, sin excepción, falan do seu carácter popular, de que eran traballadores do campo da cidade do mar, que levaba a voz cantante dende o punto de vista da Santa Irmandade como revolta social. Que decía da xente da irmandiña, que estaba cos irmandiños? Constantemente que eran pobres e necesitados, pero concretaban, decían, no tenían para su sustentación. Estamos nun umbral de la pobreza. E la gente común era, no momento da revolta irmandiña, máis pobre que agora. 60 anos despois, estamos en 1526-27. Eso tamén un pouco dá pista sobre o espírito de Victoria, co que falan 60 anos despois da revolta que fixeran cando eran mozos. Sería mellor, dice. Pero bueno, para aqueles tempos, para justificar o levantamento irmandiño, que a xente común vivía moi mal. E o problema era máis grave nos campos que nas cidades. Por iso digo que o papel principal dos campesinos nese consunto popular que fai a revolta irmandiña contra as fortalezas. Donde hai unhas testemunhas que esa xente común dice, que especialmente, no, que vivía mal, dice, especialmente la gente de la tierra, que son pobres y necesitados. Outro, eran pobres, especialmente las tierras llanas, la gente de la tierra, las tierras llanas, la gente do campo. Unha crisis brutal, dende o punto de vista social, por debaixo de umbral de supervivencia, e se non tiñan para alimentarse, pois menos tiñan para pagar as rendas señoriais, como nos podemos imaginar, por eso que a culpa finalmente en todo momento recae nos señores en as fortalezas. Non así as clases medias, que tamén participan na revolta, e non creades que menos activamente, clases medias da cidade e do campo. Pero que, sin embargo, parte, non o fan por ser pobres, sino porque din algunhas testemunhas. Los hombres eran máis ricos e caudalosos de ouro e plata que agora. O sea, que había unha clase media importante no campo e na cidade. Ahora, esta mesma testemunha, honestamente, engade, los máis eran pobres. Hai unha clase media rica que participa na revolta irmandiña. E di outro, creo que para Bergantinos,
hablando del rey. Entonces había más dinero en la dicha tierra que no ahora. O sea, que había dinero, por lo menos para esas, los mercadores, las ciudades y para los campesinos acomodados, etc. Y claro, este tema de ser rico o pobre está muy presente en el Decreto de Tavera Fonseca, porque Tavera, que quería ver si atopaba a alguien entre los, que alguna familia de los que participaran en la revolta armandina que tuviera cartos de patrimonio para poder sacar o arzobispo Tavera pues un beneficio, ¿no? Alguien tiene que pagar los gastos de derrocamiento de las fortalezas del arzobispado de Santiago. Luego también lo que quería, que fue lo que funcionó finalmente, sacar de algo a Fonseca, porque él iba contra Fonseca, arzobispo de Toledo, después fundador de la Universidad de Santiago de Compostela, y contra su padre, que llamaban, luego llamaron, porque le dieron el título en Roma de patriarca de Alejandría, y el título honorífico, entonces he conocido como Fonseca Patriarca. A ver, pues él, con, insidiosamente, Tavera, se hacía responsable a Fonseca Pai y a Fonseca Filhos, a saber, o si no me lo digo ahora, que o Fonseca Pai lle deixa a mitra de Compostela ao seu filho, que daquela, era arcebispo para baixo, pues, había clérigos que tiña familia, hasta que o concilio de Trento acabou a mediados do século XVI, con todas esas liviandades da época medieval, que había en la época de liberalidade sexual, o cando non quero decir que non foran menos devotos, menos cristianos y menos creyentes, pues los feligreses y aquí por lo que estamos hablando también los abades, los bispos y los arzobispos. Entonces Tavera quería que le dijera cuando preguntaba a ser representante de Tavera en el tribunal arbitral, quería saber si había, dónde estaban los hombres ricos y abonados a Santa Hermandad, ¿eh? y las categorías donde decía que hay que buscar era entre los fidalgos, entre los caballeros, entre los mercadores, pero también los sectores acomodados, entre los labradores, que hay una clase media rural importante, los oficiales, están los mestres, los gremios, y otros pescadores, que es una denominación genérica, pero hay que incluir a los marineros y los mareantes, y había mareantes que afectaban barcos y que comerciaban. Un irmandiño, un dirigente irmandiño, muy afamado de Pontevedra era Pancho da Moureira, ¿no? Y tenía barcos, pero era representante, digamos, de los pescadores de esa triple alianza popular de labradores, artesanos y pescadores que fueron como motor de la revolta irmandiña en la fase insurreccional, ¿no? Pero claro, podemos preguntarnos, entonces si era una revolución de vasalos, si los vasalos eran pobres, era una revolución de pobres, ¿cómo que participaban ricos en esa revolución? Y ahí donde ven pues esa finura, la manera de falar los populares de ahí, 500 años. Le preguntan por Alonso de Lanzosa, un labrador, era un capitán irmandino muy conocido, para mí lo más coherente de todos los caballeros que apoyaron a Santa Hermandad. Decía que como es que quería confirmar, además, a representación no tribunal de Tavera, pues eso, que fuera los irmandiños y que pues, tenía su patrimonio nobiliario, tenía patrimonio, ¿no? Y el labrador que dice, de Alonso de Lanzos, que no podía ser muy rico, pues tomaba la compañía de los pobres. Inda que después, o punto de vista de clase non pode estar ausente, e cando falo de punto de vista de clase campesina é que decir, se en algún evento histórico está claro en a revolta irmandiña, e decía tamén los vasallos por pobres e los caballeros por ricos, o sea, entraba dúas ideas a vez na cabeza, de que os vasalos se rebelaban contra os caballeros, que os vasalos eran pobres e os caballeros eran ricos, pero se o caballero lanzós que se apoyaba a eles, é que non debería ser tan rico, ben decir, non podía ser moi rico, pois tomaba a compañía dos pobres. Hai que decir que hai un factor ideolóxico tamén, que de
calzós e os capitáns e mandiños que eran cabaleiros pues tiñan un concepto de código cabaleiresco de valores cabaleirescos que llevaba a apoiar a Santa Hermanda con aquela clase dirigente feudal corrupta, pericosa e impresentable que eran os señores das fortalezas. Bueno, de todas maneiras que xente das clases dirigentes participe nunha revolta campesina, popular, incluso obreira no século XX, non é nada raro, é máis ben unha constante, sobre todo cando se trata da participación de intelectuais, pero tamén ainda non sendo intelectuais, non é nada extraño. Un veciño de Orobe, tamén sobre o mismo, os pobres e os ricos, bueno, se é unha revolta de pobres necesitados, pois como é que participan os ricos? E un veciño de Orobe tamén finamente di: unos eran ricos porque robaban e outros ricos eran pobres porque eran robados. E sobraba elocuencia e finura, non? E claridade de idea. É que é verdade, máis, porque a actividade delictiva e opresiva dos grandes señores despois do cambio de casas nobiliarias que houve a partir de 1369 coa victoria trastámara na guerra civil esa en Castela, pois nos atopamos unha nobreza moi agresiva, a primeira e última foi a Igrexa, ademais, e ademais que pois, pronto tanto cobraba rentas como secuestraba xente rica para obter liquidez, o sea, eran auténticos impresentables e así pasa que perde o consenso moral e o consenso social no Reino de Galicia a mediados do século XV. Pero bueno, é esa actividade opresiva, incluso delictiva, podíamos decir, o que xunta, o que fai baixar os pobres contra sectores acomodados, agraviados, porque obviamente tiñan un enemigo común que eran as grandes casas nobiliarias, las que falaba Escola Ponte, moi poucas, e ademais que controlaban o sistema de fortaleza e que un pouco antes da revolta armandiña controlaba prácticamente todo o patrimonio da igrexa, mosteiros e catedrais e todo, vamos, eran unos verdadeiros facinerosos. Eles os chamaban os cabaleiros, os malfeitores do reino, tamén como a frase literal que usaban, son os malfeitores do reino. Por lo tanto, o que temos aquí é unha terceira alianza, tamén foi moi exitiva e moi exitosa, e explica, que alcanzaron o poder a través das xuntas da Xerais, da Santa Hermandade do Reino de Galicia, e gobernaron 2 anos Galicia, un xeito quase independente, en nome do rei de Castela, que se portou sempre ben con eles, pero cando lle pedía ao rei de Castela que fixera a distinción con as fortalezas de algúns amigos seus, non lle fixeron nin caso. Facían como se di, que ademais están nos formularios jurídicos da Edade Media, obedecer, pero non cumprir. Bueno, entón, que decir? Pois que hai 3 grandes alianzas que explican o éxito rotundo da revolta de Mandiña, que a maioría social a apoiara, incluídos sectores da nobreza, xente da corte do rei e sobre todo a maior parte da igrexa. Esas 3 alianzas son campo e cidades, oficiais e labradores e agora, isto moi importante, da xente común coas clases medias, urbanas e rurais. Para entender o éxito de Mandiño é fundamental e a situación límite tamén na que estaba a Galicia antes da revolta irmandiña, como lle dicía a Patricia, a voz de Galicia do Carballo, pois a revolta irmandiña foi, nese sentido, un vendaval modernizador. A Galicia, que non se di que a época moderna empeza coa chegada dos reis católicos, en 1480, a Galicia, sempre reivindico, con un éxito relativo de que realmente o comezo da modernidade en Galicia empeza coa revolta antifeudal de 1467. Pero bueno, sabedes que neso pois hai opinións
diversas, así debe ser, porque si no, la historia no debería estar como está, debe estar a debate continuamente. Bueno, rápidamente, dan nombres, datos sobre 70 disentidos irmandinos, las testimonias de Pérez de Tavera Fonseca, o 50% de los cargos irmandiños, las que hice referencia, cadrilleros, alcaldes, diputados para las asuntas serais que hacía, capitanes, los 50% son labradores, oficiales y pescadores, y otros 50% clases medias, urbanas y rurales. Bueno, lo que pasa es que en el proyecto de la Fonseca los labradores están infrarrepresentados, son el 41% las testimonias, cuando podemos considerar que, siendo a Galicia baixo medieval, pues un país en gran medida ruralizado, siendo las ciudades y villas una isla, un entorno muy ruralizado, podemos hablar, digamos, que los labradores pueden constituir entre 80 o incluso un 90% de la población galega de un momento, y aparece por la mitad representado en el proyecto de Tavera Fonseca. Quiero decir que si podemos equiparar un número de cargos, digamos, de trabajadores del campo de la ciudad de Barcelona con las clases medias, pues también es porque están estos grupos de trabajadores, estas clases y fragmentos de clase están infrarrepresentados respecto a las clases medias, sobre todo a las clases medias urbanas. De todas maneras, da una idea de la composición esa polifónica que falaba y un peso enorme, que creo que es decisivo, sobre todo para entender o asalto a las fortalezas de los labradores, oficiales y pescadores. Estos diferentes grupos, ¿qué función tienen en la revolta? Y eso sería esa última parte de la miña conferencia. Primero, hablemos de la burguesía y asimilados, que vivimos llamando clase media urbana, y los asimilados a la burguesía, pues son letrados y poemas de las catedrales, ¿no? En sentido estricto, burguesía, pues son mercadores, a burguesía comercial. Lo que pasa es que modos de vida, intereses, etcétera, podemos asimilar también los letrados y los poemas catedralicios. Donde tienen la burguesía, cuando tenga función principal, en un momento da formación de la Santa Hermandad. Es decir, de lo que yo llamo a fase política del movimiento irmandiño. Ellos, desde las ciudades, son los que piden a Enrique IV a ampliación de una hermandad que ya existía en Castela y León de dos años antes, para que se extendiera a Galicia, porque había mucha resistencia por parte de la nobleza, y tardó dos años Enrique IV en aceptar esa expansión, porque él estaba en guerra civil con la nobleza de Castela, que quería poner rey a su hermano, que era un adolescente, Alfonso, don Alfonso, y entonces, en ese sentido, Enrique IV se dio cuenta que necesitaba el apoyo político de Galicia y que si deseaba que se formara las hermandades de Galicia, pues iba a tener como rey legítimo un apoyo popular en Galicia muy grande, y además iba a debilitar a esa parte de la nobleza galega que estaba participando desde el lado de la nobleza de Castela en la guerra civil contra él, en la que tuvo muchos problemas y pasó unos riesgos tremendos, y por eso siempre le agradeció a Galicia, pues, haber tomado postura por él como rey legítimo. También le pidieron a cambio, pues, su apoyo, que le costó, pero al final también le debo el apoyo del rey, fue muy importante para el triunfo de la revolta irmandina. Bueno, pues la burguesía eleva la iniciativa, pidiendo a las hermandades, constituyendo las asambleas para elección de los alcaldes y de más cargos. Además, es importante, solamente la que tengo más datos, es la que se hizo en Santiago, fuera de muralla, en Alameda, en el couto de Santa Susana. Además, fueron muy importantes al final de la revolta, porque como no había fortalezas que pudieran utilizar contra el avance del ejército, de
los exércitos de contrarrevolta, un niño de Portugal, otro de Salamanca y otro de León, pues resistieron las murallas de las ciudades, ¿no? Y luego, pues Fonseca, que no fue capaz de tomar Santiago de Compostela, pactó con Concello, que era los que organizaban la Santa Hermandad de Santiago, etcétera, a non reedificación da fortaleza, chegaron a un acordo que se extendeu a toda a terra de Santiago, que o maior señorío feudal de Galicia, e incluso ao resto de Galicia. O sea, o Iglesias houve un papel político importante. O dirigente máis representativo, Xoán Domínguez de Viñales, sin dúbida alguna, mercador, cambiador. O segundo máis citado no peito que era Fonseca, e ademais, teríamos hoxe con carisma, e o día 8 de unha conferencia na Pobra do Caramiñal, porque tuvo que ver co inicio da procesión da mortalla. Xoán Domínguez de Viñales, un tipo moi listo, moi capaz e moi revolucionario, para había que entenderlo como se fuera un sacobino, pero claro, 300 años antes, ¿no? esos burgueses que estaban fartos de pagar rentas e non ter poder ningún, neste caso, porque Santiago dependía do arcebispo de Santiago, do arcebispo de Compostela, que ademais era de todos os prelados o que actuaba como un gran cabaleiro. Se ponía cota de mallas e iba a batallas e todo. Por lo tanto, facían burgueses de Santiago en alianza co común da cidade, todo o que fixera falta Martiña para acabar con esa situación e conquistar a súa liberdade, ¿no? Rematando co poder do arcebispo sobre as cidades, pero con moita visión estratégica, porque ele formou un exército que se moveu na zona central de Galicia derrubando outras fortalezas, falando das fortalezas da casa de Altamira, o sea que tiña unha visión estratégica importante. Bueno, o outro componente da clase media urbana, asimilable a burguesía, son os letrados, que son os que promoven esa idea de xustiza alternativa, que é unha bandeira dos irmandiños clave para entender sobre todo o inicio da revolta. E dentro dos letrados, o máis representativo é Xoán Branco, un notario de Betanzos, que é o primeiro, o máis citado, o primeiro dos dirigentes irmandiños citado no proxecto Tavera Fonseca. Tamén se ponía ao frente dos exércitos, non actuaba solamente de alcalde, con unha función administrativa, judicial, senón se ponía ao frente do exército irmandiño, sobre todo na fase das altas fortalezas, e ele tiña unha certa relación personal con Enrique IV, co rei, porque xa dicen que Betanzos era o rei, non era nin de tal señor laico, nin de un nobre, nin de un bispo, era o rei. E entonces, nese sentido, en 1465 asiste ás Cortes de Salamanca, e ali está con o rei, con Enrique IV, que fixera unha excepción, porque Galicia non tiña voto en Cortes, pero aceptou a representación a través de Betanzos e de Xoán Branco de Galicia, e ele pide dous anos antes que xa que se formara a Irmandade en Castelaveón, pues, extender a Galicia, unha das moitas peticións. E antes de morrer, en 1474, Enrique IV concede Feira Franca a Betanzos, e ali agradece a Betanzos ter sido cabeza da grande Irmandade que se levantou no seu nome, etc. No seu nome, máis ou menos, porque é verdad que dicía Diego de Rey cando saltaba a fortaleza, pero logo, ás veces, cando facía petición, non lle facían nin caso. Por iso que digo que gobernaron prácticamente independientes, entre outra causa, porque cando se levantou a revolta non existía un poder en Galicia, en Castela e León único, había dous reis, e además estaban en guerra civil. Tanto, os irmandiños aproveitaron a coyuntura para tomar o poder en Galicia. Logo, tamén tuveron un apoio dos letrados de corte. O Ferreiro de Santiago, lo que falei xa, di que cando foi a Asamblea de Santa Susana en Santiago, dice, pío vido, pone, que a este reino de Galicia vino unha persona castellana que parecía letrado. É dicir, bueno, é un corregidor do rei que estuvo aquí, estuvo nos inicios do asedio a Rochaforte, e logo se trasladou a Coruña para facer o mismo
a la ruina. Pero eso chama a atención, ese letrado que vivo aquí en nome do rei, a apoyar a Constitución da Santa Irmandade, e que non se volveu pa corte, se quedou cando se iniciou o asedio da Rocha Corte. Logo, outro letrado de corte tamén moi, moi importante que apoyou os irmandiños, pero escribindo e dende a corte, sin achegarse a Galicia, Fernando de Pulgar. O cronista Fernando de Pulgar, que era un dos secretarios da Chancillería, da Cancillería Enrique IV. E ele foi que redactou un documento que do rei Enrique do 6 de xullo de 1467, onde dá por repós os derrocamentos que fixeron no seu nome. Os irmandiños neso eran listísimos, no usar no nome do rei e no nome de Deus para facer a súa revolta social. Foron moi interesantes e moi sentidos, non era impostado. Creo que realmente pensaban nun rei xusticeiro, en como tiña que ser pois un rei, e sobre esa base pois derraban viva o rei. Bueno, e de alguna maneira cumpriu, porque desde que cuando sacou ese documento en 6 de xullo, levaban xa 2 ou 3 meses derribando fortaleza pola súa conta os irmandiños, dicindo que daba por vos porque esos derrocamentos, e pedía, porque dende a fortaleza se facían moitas malfeitorías, etc., e pedía os alcaldes que estiveran cercados pola Santa Irmandad pois que se rendiran a Santa Irmandad. Un documento precioso que ele supera utilizar con isto de outros lados, as copias, para decir por todos os lados que tiñan o apoio do rei, ainda que non sabemos que o tiñan daquela maneira, porque eles puseron a monarquía ante un feito consumado, non? E consideran, sabendo ademais a necesidade de apoio, sobre todo de apoio popular que tiña o rei Enrique, Enrique IV, casi me sale o rei Juan Carlos, pero esas cousas que a veces me venen á cabeza, e Mariún sempre me critica, cuidado que te equivocases en falar de tal ou de cual. Bueno, en este caso me parece que era un error catastrófico para mí, desde o punto de vista de falta de rigor e todo eso. Bueno, salvo que falemos de Juan Carlos e o 23F. Bueno, entón, a tercera parte desa clase media urbana que participa moi activamente, para sorpresa de moitos, son os coengos canónicos, os coengos da catedral, de todas as catedrais. Eran señores medios, pero por o seu modo de vida, digamos, podemos considerar parte da burguesía urbana, certo cabido de Santiago, é o herdeiro dos bens, o herdeiro final dos bens de San Domínguez de Liñares. É dicir, que nese sentido se levaban ben e se entendían ben, e, digamos, compartían bastante desta ideoloxía contra a barbarie feudal, non? Presumindo de que eran, no caso de Coño, son os señores nese sentido máis civilizados. Como as actas capitulares se conservan, pois sabemos, temos datos de todo, casi de todos que ha habido. Mira, en Lugo aparece en el exilio un deputado para asuntas serais. En Tur suran solemnemente os capítulos da Santa Irmandad, que seguro que se fixo en outros lugares, non só da Iglesia, senón probablemente unhas asambleas en outros, pero isto está documentado. En Santiago se fala da arca da Santa Irmandad que a nutría o cabido. O sea, porque a xente de base, os campesinos, din que lle daban 2 reales ao cobrador de Santa Irmandad, 4 reales, pero claro, que mantiña economicamente, digamos, o exército irmandiño central, e outros gastos que pudiera ter a Santa Irmandad, era o cabido, sin dúbida alguna. E Ourense é o máis curioso de todo, porque hai un coengo que vai ao notario dicindo que iba a participar no derrubamento do Castelo Ramiro, que lle molestaba moito aos herdeiros, estaba perto a 2 ou 3 kilómetros da cidade, non? E entón di que como que vai a ir ao derrubamento, quer dicir que os coengos iban entre a tropa que iba a ir a derrocarlo, é dicir, non, nese sentido. E non era un apoio puramente espiritual ni a distancia, sino que iba a ir, pero porque yo obligaba, ¿no? Es decir, como que porque se sintió obligado por la Santa Irmandad, muy, muy pillo de él, pues para un poco quedar a salvo de futuras problemas
y demanda Escobera por andar derrubando fortalezas que eran un patrimonio de los señores laicos y de los señores eclesiásticos, los bispos, porque o cabido en ese sentido poco tiña en canto a castelos e fortalezas, generalmente todos de con alguna excepción todos los arzobispos de Santiago. Y lo más importante da función dos poemas en a revolta en Mandiña é que eles aseguran o control, asegurando o control directo das catedrais do Santo Arzobispado e do Subispado, aseguran o apoio da Iglesia a Santa Hermandade. Por que? Porque o arzobispo de Santiago fuxira de Galicia. Estuvo en Monzón, no norte de Portugal, e logo acabou en primeiro Redondela, logo en Monzón, logo acabou en Salamanca. Ali organizou un exército, porque era da zona, a súa familia, non é galego de origen, a familia Fonseca. E entón estaba fora, e os outros, pois, cada un máis estaba fora ou estaban no exilio interior, que mandaba nos bispados e nos bispados eran os cabellos. Pero facían o que tiña, o que antes facía o arcebispo, facían eles. Outra cousa que, de maneira así honorífica, pois, de vez en cando, falaban do señor arcebispo e tal, pero que les mandaban eran eles, e desa maneira, a Igrexa no seu conxunto, podemos decir que estuvo apoiando a revolta Mandiña, onde o de Santa, que ven de Santa Hermandade, non era unha cousa menor. De verdad que se sentían que era obra de Deus, que tiñan o apoio do rei, máis ou menos. E do Deus, con máis motivo, porque, bueno, se podía expresar rei, Deus, pero, bueno, a través dos clérigos, non? E os clérigos bastante, incluso os coimbros das catedrais, estaban apoiando a obra xusta de Santa Hermandade, lóxicamente, porque o padre García Oro, colega meu, na facultad tamén, na Universidade de Santiago, fixo un estudio un pouco antes de instalar a revolta Mandiña e a gran maioría das catedrais e, sobre todo, os mosteiros estaban en mans laicas. É dicir, ven por a vía de encomenda ou simplemente por simple usurpación. Entón, a Igrexa formaba parte da víctima e, además, como non tiñan, quitando o arcebispo de Santiago, forza militar de sí, a diferencia dos nobles, ¿no? etc., eran, en fin, un blanco fácil, eran víctimas fáciles e o foro, nese sentido, esta nobreza trascamarista se aproveitou bastante, por iso logo apoiaron a Santa Hermandade. A función do povo miúdo, bueno, o povo miúdo, na Cabra Fonseca se dio término con man constante, o común, os comunes, etc., pero na documentación en sí medieval se fala con frecuencia do povo miúdo, que ven supoño que italiano, pero se usaba unha documentación constantemente. Eles ocupan unha función clave na fase insurreccional posterior á formación das Irmandades, que esta fase insurreccional ten lugar en abril de 1467 e a formación das Irmandades nos dous meses anteriores, febreiro e marzo. Eles, a xente común, é dicir, labradores, oficiais e pescadores, xa xogaron un papel importante na extensión da cidade ao campo da formación das Irmandades, aproveitando que tiñan os estatutos, os capítulos, as capitulacións, etc. Pero onde se nota máis é no orzamento da fortaleza. Por que? A idea inicial non era derrubar a fortaleza. Na primeira xunta xeral que fixo a Santa Hermandade do Reino de Galicia en Melide, se acordou exclusivamente a toma de posesión das fortalezas, como era Niño de Malfeitores, se trata de quitar o alcalde que ten e a guarnición que ten que pusera o seu señor e poñer no seu lugar un alcalde de confianza da Santa Irmandade con xente que lle axudara para como guarnición de fortaleza. Solamente, o que pasa é que houve resistencia a ceder a Santa Irmandade de algúns nobres a Santa Irmandade, se leva as fortalezas a Santa Irmandade. E aí entrou, entón, a empezar as resistencias, entrou en só unha ira acumulada contra as fortalezas. As fortalezas estaban na súa maior parte no rural, xa dixo no rural é onde se denuncian máis agravios contra os alcaldes e a guarnición das
Fortaleza, incluso nas urbes, o 56% dos delitos denunciados que cometían a xente da Fortaleza nas cidades, o 56% producíanse no rural, nos arredores da cidade. E aí é onde entran os sectores populares que protagonizan esa fase. Aproveitan tamén un foco a resistencia de algúns alcaldes e dunha maneira descentralizada, creo eu, é dicir, surgen en diversos lugares, hai diversos focos onde se empezan a derrubar as fortalezas. E a burguesía acaba, se pliega, se une a ese proceso. De feito, en Santiago, primeiro van a cambiar o alcalde e logo fan unha segunda visita que tiña que ser tamén numerosa, ainda que non houbera resistencias militares, porque non é fácil derrubar unha fortaleza, algunhas de bastante envergadura, unha segunda visita para derrubarla. O sea, que eso non foi acordado na Xunta de Santa Irmanda. Eso surgiu máis ou menos espontaneamente e os protagonistas foron, sobre todo ao principio, esos labradores, oficiais e pescadores. Por exemplo, unha fortaleza, Portela, Lugo, eso é despois da Santa Irmandade. Se ve que a rehabilitaron, como na zona de Lugo se reedificaron algunhas, porque cando demos tiña esa política. E entón hai un preito que non é o tal, pois é outro, donde hai moitas queixas, porque cando viñan a cobrar a fortaleza, decían o seguinte: mejor fuera que aquella fortaleza estuviese derribada que no ser esclavos de ella. Non querían ser esclavos das fortalezas. Claro, parece decir que non sei, como algo literario ou unha cousa así da literatura romántica, que se revelaban porque non eran esclavos, non querían ser servos nin esclavos da fortaleza, pero está documentado e é así. A mellor porque a literatura romántica saca de todas estas información. Non querían ser esclavos de ellas. Cual quer decir que non só eran os agravios os delitos que cometían os señores e os seus representantes, sino que tamén o que máis inquietaba son as rentas, e as fortalezas eran o local de cobro das rentas do señor. Entón, nese sentido, hai que pensar que, inda que eles justifican a revolta por os agravios que recibían, detrás está o problema das rentas. Unha vez derrotados dos señores, expulsados das súas subvencións, e os máis peligrosos expulsados de Galicia, pois naturalmente deixaron de pagar as rentas feudais. Algo que necesitaba moito, sobre todo, a xente común empobrecida, porque se non teña para subsistir, pois como iban a pagar as cuantiosas rentas feudais, que son o tesouro, non? Que eran realmente máis equitativos e máis soportables, non? Sino que son as rentas feudais, tanto en especie, como en dinheiro, como en traballo. Bueno, decir que a Irmandade non fixo nada participar no sector da nobreza, pero a ese sector da nobreza tamén se derribaron as fortalezas, non fixeron distinción. Foi unha movilización enormemente igualitaria. Datos así concretos de señores que apoiaban os irmandiños e que se derrocaron as súas fortalezas. Bueno, como estuve na Pobra, pois, o castelo da Pobra, que a Pobra era o Cabildo, por concesión do arzobispo Garzón, pero por eso está aprobado do Deán, pois, o derrocaron, a máis resistencia. Como o Cabildo estaba en Irmandad, aceptaba o inevitable. É moi conhecido que a sueldo de Noguerón, comendador de Porto Marín, de Urbano tamén as súas fortalezas. E ele era capitán da Santa Irmandad. Pero o capitán da Santa Irmandad, onde foi máis notorio e máis evidente que derrubaron as súas fortalezas, foi Lope Sánchez de Moscoso, o que sería o primeiro conde de Altamira. Porque, e iso se sabe pouco, é o era un repartidolo, nos comenzos da Irmandad, o fixe o nomearon capitán da Santa Irmandad en Padrón. Non sei porque en Padrón, pero en Padrón. E claro, él e o señor Moscoso, todo o que fora a derrubar a fortaleza do seu inimigo, o arzobispo Fonseca, encantados da vida. Pero por eles se quedaban aí.
E, de feito, nos comenzos non solamente está no derrubamento da Rocha Blanca de Padrón, é que está constatada a súa presencia. Dele era un novo, non era o xefe da casa, non? Estaba co seu tío, estaba no asedio a Rocha Forte de Santiago. Supoño que iría co seus mandiños de Padrón. E logo, claro, se borra da Santa Irmandade. Como non se vai borrar? Porque os de Santiago traen a Asamblea de Santa Susana os vasalos do con dos moscosos, me imagino que os da zona de Xaurixen, de Bertamiráns, ali de Brión, e logo sabemos que axudan a vasalos das Torres de Altamira e os vasalos de Vimianzo a derrubar a súa fortaleza. Fixados como son, pero é que lhes daba igual, porque os capitáns tenían mando en tropa, para cando facía falta, pero estaban subordinados ao poder civil, que detentaban os alcaldes, que tamén collían as armas se facía falta. E nese sentido, pois, a Irmandade, conforme seguiu derrocando fortalezas, pois que fallaron algúns apoios nobiliarios. Por eso, o de Pedro Sorio e Diego de Lemos, ata o final, pero Diego de Lemos, inmediatamente depois da batalla de Valmadrid, se pasou ao outro lado. O Sorio non, fixou carreira con a súa familia, etc., pero o único que quedou ata o final e continuou despois defendendo a causa de Mandiña foi Alonso de Manzós. Bueno, participaron moitos máis, a maioría dos fidalgos e cabaleiros continuaron hasta o final coa revolta, tamén é un mito de eso, que ao final quedaron divididos e tal, quedaron, home, debilitados na medida que o exercicio do poder debilita tamén, estuveron dos anos, pero por lo demás se mantuveron bastante firme. Bueno, labradores, artesanos, pescadores, masifican a revolta e a fan irresistible. Tamén desde o punto de vista militar, porque os exércitos eran moi numerosos. No asalto de derrubamento da Rocha Forte, entre 10 e 15 mil participantes. Pero Hugo conta moi ben. Di que cando está a revolta, pois algúns criados foron fieles ao seu señor, non? E defenderon que non, que non se derrubaba a súa fortaleza, e todo o demás se defendían. Perdí el 10 contra 400, dos vasalos, 10 continuaron apoiando o seu señor, e 400 en contra, pero en contra armados. O sea, nese sentido foi o que decía tamén Fonseca, para justificar que non había maneira de defender as fortalezas e tampouco de reivindicala, porque era irresistible, eran moitísimos, non? E que di esta mesma testimonia de 10 contra 400, non podían facer nada, e di que os señores quedaron solos e fuidos de sus tierras. De verdad, algúns se quedaron no seu interior, con o suelo Gómez de Sotomayor, que andaba nunha mula medio escondido na casa de un campesino de súa confianza, e outros foron simplemente expulsados polas armas, como Conde de Lemos, como Arcebispo Fonseca, como Pedro Álvarez de Sotomayor. En fin, o campesinado é a maioría e a forza motriz da Santa Irmandade como revolta antifeudal, como vasalos contra os señores. Din as testemunhas a xente común, especialmente labradores que son pobres e necesitados unha e outra vez, e además especifican que non tiñan propiedade ninguna, nin terra, nin casas, e din isto: non tenían sino un lejón con que cavaba. Eu digo lejón porque son de Vigo, vamos, non é por outra cousa. E outro di: non tenían máis que as armas que llevaban. As armas non eran fouces, non eran forcas, non eran lejóns, eran armas blancas as que tiñan, porque tiñan experiencia militar de participar nas guerras dos señores: espadas, lanzas, puñais, bestas, etc. En fin, que os campesinos vasalos son os que expulsan aos señores, os responsables da caída da fortaleza, a maioría o fan por librarse, sobre todo, das rentas, e unha minoría acomodada, pois dos agravios, porque o que non tiña propiedad non lle podían roubar, pero o que tiña propiedad
non só que roubaban cando e outras cousas, sino que o peor é que os secuestraban e os torturaban para que venderan todos os seus bens, foran labradores ou foran mercaderes, para que o señor pudiera ter liquidez económica. E este tipo de delitos que denunciaban o secuestro, por lo regular, participaba directamente o propio señor. Bueno, máis representativo en canto a protagonismo labrego, Bartolo de Fray Iría, que é unha parroquia existente en Castro Verde, Lugo. Él vivía en Pontevea e aparece como alcalde, capitán, e as testemunhas teñen o interés en decir que era un labrador, o cual é un mundo rebelde, un labrador, capitán dun exército, e se rompe todo o esquema trifuncional, porque todo o mundo sabe que servido militarmente era un privilegio da nobreza, pero bueno, estaba nunha revolta, nunha revolución, e o mundo andaba do revés. Ademais, aí se forma, dende Pontevea a Ponteulla, un exército de campesinos, porque non só era campesino capitán, é que eu son vecino, os días de Ponteulla, e tamén o alcalde de Ponteulla era campesino, e de San Pedro de Sarandón era campesino, e que no Val do Ulla se fixo curiosamente un exército campesino, e ademais, el presume de que a vara lladera os da Irmandade de Santiago, é dicir, que estiveron os do Ulla na Asamblea de Santa Susana, e aí onde temos a noticia de que non solamente se nomearon alcaldes da cidade, sino tamén das poblacións dos arredores de Santiago representadas na gran Asamblea Constituinte dirigida por un corregidor de Enrique IV na Alameda de Santiago. Logo está a función intelectual dos letrados e dos clérigos na revolta, son os que crean o discurso legitimador e explican que defenderan a bandeira da justiza, os mandiños, a bandeira do rei, a bandeira da divina, a santidade da revolta, o seu direito e apoiado polos clérigos, pola igrexa de chamarlle santa a súa irmandade, etc. Bueno, letrados e clérigos o que querían, súa función foi justificar legalmente, espiritualmente, máis que movilizar. Porque de todas maneiras, o motor para que a xente se mova, a xente popular, como cando falaba de unha ira contra a fortaleza, é unha interpretación da cultura popular do que eran estas, isto da justiza, do que era o rei e do que era Deus e a súa intervención no mundo presente. Iban sempre máis a da cultura escrita, pero todo iso había que defenderlo tamén, diríamos, o ser legalmente, e iso o facían os letrados e os clérigos. Hai notarios, o letrado que aparece máis son notarios ou escribanos, seguro escribanos. A maior parte dos textos que se conservan da Irmandade están relatados por notario, e son incluídas peticións da extensión das Irmandades en Galicia. Por tanto, eran o que sabían e aportan esa función, están moi activos, ademais, nas xuntas xerais do Reino de Galicia. E en canto á participación dos clérigos de base, o caso máis representativo é dun clérigo, Ruy Vázquez, que era clérigo de coro na catedral e era un párroco rural. A súa parroquia estaba en Chacín, que non queda moi longe de aquí, hacia Muros, outros por aí no interior. E ele está un intelectual urbano, clérigo, que son os que sabían latín naquela época, e ele está pasando a limpio, sacado de diversos manuscritos, a crónica de Santa María de Iria, que antecede ao arcebispado de Santiago, e interpola uns párrafos sobre o que está a pasar en ese momento. O escribe no ano 1468 e explica que Deus trouxo a Santa Irmandade para castigar os cabaleiros por seus pecados. Pero o pecado será propia sobre a Iglesia de todo, etc. E que a Santa Irmandade, como ferramenta divina, deixou-nos sin terras e sin vasallos, espidos como viñeron ao mundo. É dicir, é a, digamos, un pensamento máis radical e máis antifeudal e máis antiseñorial que se pode esperar e que se
e que ten de leu ter moito predicamento porque se apoian nada menos que no Novo Testamento e no Apocalipsis de San Juan, que fala de unha segunda vida de Jesús e todo. Claro, se trata de un pronunciamento milenarista, pero que dá idea de esa participación dos clérigos de base, porque non solamente o escribían a crónica de ella, es que imaginadvos vos en Chacín como eran as homilías de Rui Vázquez, que era tamén, como todos eles, moi novo no momento da revolta de Mandiña. Logo, Fidalgos e Caballeros. O Fidalgo máis coñecido, non un docente, é un Fidalgo urbano, pero dirixida xa uns anos antes unha insurrección popular e morreuse contra o bispo, e era, digamos, era o líder do común da cidade, do pobo mínimo da cidade, e o fixeron logo alcalde maior da Santa Irmandade en Ourense e provincia, é dicir, o Estado de Ourense, moi representativo. Pero claro, o máis importante son os cabaleiros, que son os que cubren a función militar, é dicir, os que cumplen coa función militar que corresponde co oficio da nobreza, non? E aí, bueno, está Ranzós, está a Fabel Xavier Pedro Osorio, a Fabel de Díaz de Lemos, a Fabel Farrero Popé de Marino de Lovera, a Fabel de Álvaro Sánchez de Ávila, que primeiro foi o alcalde de Rochaforte, que defendeu a Rochaforte frente aos irmandiños, e logo espantou que os irmandiños se foi o seu capitán dos irmandiños en Santiago en algunhas operacións. Bueno, esta cosa que había aí ahora de trasvase de un lado a outro, neste caso, na política, bueno, cada vez menos, ¿no? Naquela tamén había exercía política, era concelleiro de Santiago, ademais de alcalde da Rochaforte, e unha participación interesante. E aparecen sobre todo nas batallas, e despois teñen que compartir, eso é, pois, o mundo ao revés, da revolta, teñen que compartir a función militar cos alcaldes máis activos, por exemplo, con Juan Branco, que era un notario, alcalde de Betanzos, pero foi capitán, se dirixió ao exército da zona. Como Juan Domínguez de Liñares, que foi mercador, cambiador, pero aparece tamén como capitán. E ademais, ele dirixía ese exército central que tiña un itinerario que estuvo meses axudando as irmandades locais a derrubar fortaleza, como no caso de Vimianzo. E logo ten que compartir que é o máis doloroso para un nobre tradicional, tuvo que compartir o cargo de capitán con Bartolo de Fraería, que era un simple labrego, que debía ter formación militar, obviamente, pero como a que tenía todo, igual que por un motivo que tenía a buscar la casa, todo, porque participaban nas guerras enseñadas. Outros protagonismos, centenobras, venho dicindo, desde logo, decía un, que os irmandiños eran, irmandiño digo o término actual, que a xente común, a xente irmanda, eran hombres solteros e bragantes. Bragantes, a braga é unha prenda de interior dos homens, e logo cambiou de sexo, pero era usado os homens, eran os calzoncillos, usaban os homens ao final da Edade Media, por iso é que eran bragantes, e eran solteros e bragantes. Bueno, como todas as revolucións, se entenovan, pero claro, queda como un pouco patriarcado en torno da participación, sobre todo para unir na revolta, etc. Moito máis cando a maior parte, non, 100% dos 70 nomes que conhecemos de Carlos Irmandiño eran nomes todos, claro. Outro dito, los máis mancebos, o sea, que os que participaban na Santa Irmandad, los máis eran mancebos e labradores e gente común. Bueno, isto foi xeneral, é dicir, en todas as revoltas e revolucións, a xente nova era aquí. Pero tamén eran os cargos novos, porque Xoán Domínguez de Liñares era un capitán e un alcalde moi importante do exército, máis importante da Irmandade no centro de Galicia, e morre en 1500 aproximadamente, é dicir, que queda podía ter 20, 30 anos, morreron 70, 80, é dicir, que era, morreron todo na cama, obviamente, iso é parte do éxito histórico que supuso a revolta irmandiña, pero insisto que era moi noviño. Participación das mulleres, preguntan unha vez, no preto da Fonseca non aparece, solamente hai unha testemunha muller, e fala como viúva de, e casi non di nada. Bueno, non parece porque non as
porque no nos llamaron para testificar, pero no nos aparece. Sin embargo, aparece como víctimas principales de los agravios que desataron la revuelta. Por un delito muy concreto que a Irmandade o Colle con mucha fuerza, que o forzamento de mujeres, que son las violaciones, sobre todo por parte de las guarniciones de las fortalezas que iban pues, detrás de las rapazas, que eran pastoras, y todo. Pues hay mucha denuncia de violaciones feitas por la gente de las fortalezas y está ahora mismo en el mismo sitio que el robo de gando, que los homicidios y que los secuestros como parte de los memoriales de agravios de los irmandiños que desataron a revolta. Entonces a mí me extraña que estando entre las víctimas principales no participaran. Y es un problema como todo de documentación. Tampoco me preguntaron sobre eso, no preguntaron a Fonseca. De todas maneras, factible es, porque en 1471 está documentado que a mujeres de Orense participan en la defensa armada de la ciudad contra el conde de Benavente. Y luego también, en la época de Enrique IV, en Zamarramada, un pueblo de Segovia, a mujeres se sublevaron contra una garda moura de Enrique IV. Y lo celebran ainda sin día, o poder de las mujeres. Pero eu vexo a veces en internet e non saben motivar a orixe histórica deso que foi a participación de mulleres na loita contra a garda moura que levaba Enrique IV, que era moi amaneirá, ou diríamos moi así, bueno, decían que era homosexual, obviamente, impotente, según a historiografía do século XIX, etc. Lle gustaba vestir roupas árabes e calqueira, porque ten certa comodidade, para moverse, para todo, en Europa somos como de ropa más apretada, saben de por lo menos los secos, desde todos los secos, tenían una carga moura y regalaron las mujeres. Por lo tanto, esperando por la documentación, no me acabo de creer que no hubiera participación militar de las mujeres en la revolta. Porque además, decían también que iban a derrocar fortalezas como si fueran en romería, había cierta alegría, etc. Y claro, para botar a esa fortaleza al principio no había tanto riesgo, inda que hubo, que algunos se cayeron pedras en las pernas por no saber hacerlo bien. Pero a no haber confrontación militar, dubido muchísimo que suelto con mancebos y solteros y bragantes que no hubiera mujeres nogas y como tantas cosas, a expensa lo que se vaya tocando en la documentación. Bueno, para rematar esta vez de verdad, minorías religiosas también participaron. Bueno, no pregón de Santa Ronda de Orense para ir al derrubado castelo Ramiro, informa ese coenco que vaya a notar. Es decir, no voy, pero voy porque me forza. Dijo él que no pregón, se llamaba a ir a derrubar. Castelo Ramiro a leigos e cregos, xudeos e moros. Bueno, máis nada, que o lume irmandiño non se apague xa máis. Viva a vivienda. Bueno, moitísimas grazas. Estou impresionada de todos os datos e de toda a información condensada. Tenho aquí 4 folios de todo o que nos contou, ¿no? un relato así todo condensado, todo como se fora moi, moi sinxelo e realmente moi, moi apasionante. Gracias. Bueno, non sei, supoño que sí, que podemos abrir o turno a participación e haber a ganas de comentar cousas ou de preguntar tal vez algo. Sí, por aí. La historia universal. ¿Hubo algo así que sucederá antes que un territorio quisiera compartir o...? Pues sí, mira, yo recuerdo que en una de mis clases sobre conflictos sociales en Europa medieval, por ejemplo, que estaban en esa guerras y tal, que tengo que siempre que contra corriente lo que diga la bibliografía explicar a importancia universal, por lo menos universal europea,
línea para a época en que se produjo. Es decir, dentro de lo que o final de la Edad Media, ¿no? Es decir, en la segunda mitad del siglo XV, pues, en la península ibérica, pues, tenemos a Rotterdam en línea, a los países de la mesa en Cataluña, en Italia, Ochiompi, pues, que fue una revuelta de oficiales, como diríamos aquí, de artesanos. Y yo creo que de todas ellas, como revolta laica, porque ya que tiene una dimensión religiosa o revolta laica, yo creo que es más importante en Europa de finales de época medieval, porque también hubo revolución husita en Bohemia, pero la revolución husita fue una heresía religiosa, que no me dio caso la revolta hernandina, porque o que plantea Ruy Vázquez, el milenarismo Ruy Vázquez, es ortodoxo, está en la Biblia, en Apocalipsis, lo que decía, ¿no? No se trata de la polla Santa Hermandad en esa oficial, es decir, ¿no? No sé, incluso tomé en su arzobispo Fonseca, que tuvo que escapar, porque él le gustaba mucho actuar como si fuera un gran noble, incluida la función militar. Por lo tanto, creo que desde ese punto de vista, la más importante de Europa en esa época. Y se distingue del século XIV, que es cuando tiene lugar la Chaperie francesa, pues en que, por ejemplo, la Chaperie duró 10 días y acabó, claro, en represión. Mataron a sus dirigentes, etc. ¿No? Sin embargo, la otra gran niña duró 2 años y no hubo represión. Porque, como decía, cuando veremos, cuando Pablo de Cela le mandaba que colgara sus vasallos, los seus caballos, y él dijo que no había, siempre esa retranca, no, o sea, no había de comer los seus caballos. ¿Sí, qué? ¿Quién come los caballos? Desde la bellota. Entonces, no era nada parro tampoco o conde. No tiene una represión. Entonces, fue, creo que estaba en un ciclo de revoltas que al final de la Edad Media, que se aprovechan para triunfar, menos a Husita, que claro, es distinto, trata de una heresía y la Iglesia tiene interés en reprimirle y con apoyo a la monarquía reprimirlo, ¿no? Pero ¿qué pasa? Que estamos en vísperas de la época moderna. Entonces, esos valores de justicia, paz, seguridad, etc., pues digamos que en la revolta popular lo que falla anteceder o que van a ser los valores del Estado moderno. Por eso que en la primera fase del reinado de los reyes católicos, pues no solo apoyan a los irmandiños y os protesten, porque todos los intentos de que pagaran daño por las fortalezas derrocadas, hay una carta que no se conserva de Enrique IV diciendo que se pusieran su nombre y que no se pidieran daño. Pero también eso sigue siendo apoyado por los reyes católicos en un momento que forman la Audiencia de Galicia en 1480 y incluso llegan a reconstruir los enviados reyes católicos, los exegramos de unidades militares y mandiñas, a derrubar algunas fortalezas que se hubieran reconstruido. Y se reconstruyeron relativamente. Yo tengo un listado de derrubadas en 1550, seguro que hay más. Y un cronista dice que los reyes católicos derrubaron 40 más que se reconstruyeron después de la revuelta y mandiñas. Eso que al final quedó del poco que fue el sistema de las fortalezas de Grecia. Mira, una cosa muy breve. ¿Podes desenvolver algo sobre a que llamamos primera revolta irmandiña, en área de Ferrolterra dirigida por Revisión? Sí, sí. Me sorprendió, primero, antes de entrar a eso, me sorprendió mucho en el proyecto de Tadeo Fonseca, que ellos no se consideraban, digamos, continuadores da Irmandade de nas terras de Andrade, ¿no? De 1431, dirixida a un dirigente Fidalgo, un sordo, de todo eso que conocemos. E que falaba de una da primeira Irmandade que dedicou fortalezas nas Rías Baixas, e que chamaban así. Pero depende das zonas, porque hai moitos ensaios previos. E a mí me quedou moita pena que basados dos Andrades non foron chamados a testificar no proyecto Tavera Fonseca, porque
porque mira, que é bastante representativo a Galicia irmandiña, pues falta todo Ourense, falta a zona de Ferrolterra, falta Mondoñedo, en fin, non é completa porque tamén a facían o seu xeito, non había estado, que eso se fan os dedos, bueno, pues que se fan ben de unha maneira moito máis intensiva. Eu creo que hai que falar de tres grandes fenómenos de revolta baseado en irmandades, que o 1431, 1452 nas Reavesas e 1467. Todos ensaios locais ata que conducen á gran revolta en 1467, que tuvo moitos ensaios de parciais e de conflictos, etc. Entón, o problema que hai coa de revolta coa hermandade en 1431, como dicirche, primeiro que era local, é dicir, non se xuntaba xuntos no terreno, non, eso non funcionou porque era local, ainda que intenta ir cara a Santiago de Compostela para sumar forzas e conseguir que o resto de Galicia se unira, porque eran conscientes que os podían reprimir de alguna maneira. Pero tuveron a fortuna de que a conxuntura non era tan propicia como a de 1467. Porque eles teñen en contra o obispo de Santiago e todo o seu exército, non teñen apoio nin da cidade, nin do común de Santiago, e o rei, que é o máis importante, adopta unha posición represiva, porque o rei de costume, cando hai conflicto, apoia ao señor frente ao salvo, ¿no? Pero nese caso se vivía unha situación moi excepcional, se sentía moi perdido, moi derrotado na guerra civil, e quería sacar aos nobres galegos que se ponían a él de en medio, ¿no? E bueno, e o apoiou tamén porque o feito de que fora 40 anos despois ou casi 35 anos despois cambian as cousas. Dadevos de conta que no ano da Revolta Irmandiña Europa estaba en pleno renacemento, non? É dicir, estamos vivindo unha época onde o humanismo xa se está difundindo toda unha serie de valores. Entonces creo que a revolta de 1431 en Irmandiña chegou demasiado pronto e non lleguen, como decía antes, da Sacrería. Sacrería tamén intentou que a cidade de París se apoiara a Tian Marcel, pero non chegou a tempo. Xa, porque durou, non sabemos os días exactos, relativamente pouco. E serviu de ensayo para o que foi a gran revolta de 1467. Logo que non hai testimonios directos, porque todos os datos que temos sacamos da crónica de Juan II, como os párrafos. Logo, claro, a xente que inventou cousas, etc. Pero eu non podría estar falando aquí, non houbera podido facer a tesiña nin a tese de doutoramento, se non houbera preto da Fonseca, onde falan ali o divino e humano sobre o que fixeron, por que o fixeron, e mil cousas, etc. Entón depende da fonte, non quer decir que non poidan aparecer. Porque eu logo de usar o preto da Vera Fonseca, eso que Cooper, que se mencionou aquí, para falar das fortalezas, utiliza moitos preitos. Por tanto, hai que ter a mente aberta que poden aparecer outros preitos que falan da parte máis oculta, menos da historia, que son as partes que normalmente protagonizan as clases populares. Hai unha pregunta ali, Adi? Sí. Muchas gracias por su magisterio, profesor Barros. Yo quería hacer dos consultas. ¿Cuál es el nivel de alfabetización en el movimiento irmandiño y si el papel de la mujer, si destaca el papel de la mujer o si hay alguna mujer que destaque en ese movimiento? Gracias. Bueno, la verdad que cuando hice un estudio profundo de lo que te habla Fonseca para hacerse el doctoramento en la edad, ainda utilizo partes como esta que estou falando, que están inéditas, que me metí en moitas outras cousas despois. Estou en un problema da alfabetización, realmente alfabetos clérigos e letrados, de punto de vista popular, nada máis. O resto é un alfabetismo total. Por iso é tan importante as fontes orais. Por lo menos falando, sabícheles, que se explican maravillosamente, pero non escriben, non? E logo, na nobreza, por o que eu sei,
que había algo de analfabetismo, pero es más fácil a topar entre los hombres, entre las mujeres, nobles, pues conocimientos culturales y alfabetización, etc. De hecho, en rigor podemos decir que la revolta, los inmigrantes son una revolta de analfabetos, pero inteligentes. Sumamente inteligentes que llegan a una batalla a alfabetizados, claro, tuvieron un apoyo de los clérigos también, pero porque supieron buscar, porque supieron buscar. Luego, el protagonismo de la mujer, repetir lo que se dice, es decir, las mujeres están muy presentes como víctimas y como, por tanto, beneficiario del éxito irmandiño. Hay quien dijo que ellas, vamos a ver, que ellos os defienden las violaciones porque los hombres os consideran sus cuerpos como propiedad de ellos. Es decir, una especie de super machismo, ¿no? En ese sentido, pero yo contradigo eso. ¿Por qué? Porque es un problema de defensa de valores. Y él se defiende que a ninguém se le quite o que es de él. Que están contra los robos. Que a ninguém se le quite a vida. Que ninguém ten derecho a ponerlos por debajo de un umbral de pobreza, como nos decimos. Ahora resulta que cuando defienden el forzamiento de mujeres es porque parte de su propiedad, con su forma vaca, pues no. Es decir, que en ese sentido creo que simplemente a literatura, la historia de la literatura en general, se aplica como hay voces cultas que falan en favor de las mujeres, de aquella época, y que sobre todo a mujeres, eso sí que lo sabemos, ya tenían cierto protagonismo. Por ejemplo, como estudió Reina Pastor, a hora de asignar foros, se asignaban, digamos, o home y a mujer, distintamente, los foros. Hay gremios donde las mujeres llevan la voz cantante, etc. O sea, realmente no hay que dejarse llevar por el esquema de la sociedad medieval, una sociedad bárbara, incivilizada, y etc. Y entonces las mujeres, los señores eran de orca, de forca, de coitero, y entonces no, hay señores, y hay muchas cosas, y las cosas se pueden cambiar, no porque haya democracia, sino porque las armas estaban al alcance de todos, no eran nada sofisticadas, y hay una conflictividad muy grande, sobre todo en la baixa edad media. Lo que sí se puede estudiar es el papel de la mujer en los conflictos sociales, porque eso sí que hay mucho. Ahora, la revolta en una extraña no aparece. Y por ahí seguro que conta mucho, digamos, el patriarcalismo de Tavera, de Fonseca y las personas, los notarios, los juegos que lo representan en el tribunal judicial, porque no marchaba. Hay también algún, puede haber algún problema legal sobre el que la mujer pueda testificar o no saben de las partidas, porque en algún momento se prohíbe, etc. Todo eso está por ver, y como mujer significativa, pues no, hombre, tenemos a María Castaña, que en 1386, creo, pues hizo aquel escrito, regalando a la iglesia de Lugo, pues, unas terras que tenía, para que perdoara a sus hijos que participaron en la muerte de un mordomo, un mayordomo, de un mordomo de la iglesia de Lugo, hay un conflicto social, y era que representa a familia, probablemente porque se toquera en Lugo, en la que eso no se dice. ¿Qué protagonismo en la vida medieval? No hay en esta revolta, bueno, en otra sí, etc. Pues yo animo a que se. De momento es una hipótesis de que sí, por la miña mano. Y luego de mujer destacada no es nada fácil, aquí porque el mandadero era una estructura muy organizada, y llegaba a todas las aldeas, a todas las parroquias, y estaba jerarquizada, había alcaldes locales, alcaldes provinciales, había una santa hermandad que gobernaba en toda Galicia, había mucha cosa, entonces puedes ver algunos dirigentes, pero ninguno mujer. No perdemos la ilusión de la topada, entonces sería aquí y os doy la noticia. Imos seguir finalizando con la última intervención solicitada. Para por una cosa muy breve, simplemente si se conserva algún nombre de algún irmandiño
de esta comarca, de Terra de Sona, e participar no derrocamento do Castelo de Mianzo ou nun os todo veo de Compostela, como máis ou menos dices por aí. Bueno, o exército central recorreu moito. O listado que pode ser unha dúcia de fortaleza no que participara o exército de Santiago, etc. Pero, como apoio da Irmandade do Cabe, por exemplo, na Pobla de Arxe conserva o nome, unha de testimonias do preito dá o nome Fernán Tarela, do alcalde do Cabe. Pero por que non aparece no caso de Mianzo? Porque non hai testimonias desta zona no preito Tabela Fonseca. Pero eso non ten por que ser intencionado, non? É dicir, simplemente os participantes locais son os que dan datos da zona local. Eu fixe un libriño sobre Mandiño na ría Muros Noia e tamén foi un pouco desesperante para mí porque o exército de Santiago se facía con xente de Muros Noia desde moito tempo atrás, porque organizaron xa unha irmandade de Santiago Muros Noia en 1458. Entón, xa tiñan unha experiencia de 8 anos cando está a Revolta Irmandiña de traballar xuntos Santiago, Muros e Noia. E entón, as testimonias no preto de Muros e Noia, en vez de falar da revolta na súa localidade, fala das fortalezas que recorreron eles cos de Santiago e derrocando fortalezas. Normalmente iban aos sitios pois por dous motivos. Unha, porque fora difícil de tomar esa fortaleza ou era moita resistencia moi en primeiro lugar. É dicir, bueno, ese é o dous motivos. O sea, que fora difícil de tomar ou era moita resistencia. Esos son motivos que quero facer. E iban de axuda, non? Non só para tomar a fortaleza se hai resistencia, sino tamén para derrubala, porque non era fácil botar a baixo. Se necesita moita xente. O facían por en baixo, como dirían, ese por en riba. Por en baixo, habría un boquete, non? E ponían ali unhas madeiras para soportar o lenzo. E entón, logo, plantaba o lume e caía ese cacho da muralla. E a outra, de enriba simplemente pedra tirándona abaixo, pero en ambos casos se necesita, sobre todo se fai de enriba, bastante xente. É dicir, iban a sudar, pero iban a toda Galicia. En Lugo, a cidade de Lugo resistiu un ano con Álvaro de Sotomayor, que morreu de morte natural, no ano 68, se levaba un ano de irmandade cercando. E a los Sánchez de Abel vai co exército de Santiago a sudar, porque tiñan medo que Pedro Maduro volvera de Portugal aproveitando que morreu o seu tío para tratar de manterse en Tui. Entón se move por toda Galicia. Eu diría máis ben polo centro e polo sur de Galicia, porque logo, na zona de Lugo, é un mundo aparte. É dicir, se movían, etc. E os exércitos que se reunían, pois eran normalmente 4 ou 5 mil, que era o que vale o número do que reunía unha mesnada militar, unha casa nobiliario importante. Entón, non temos, por desgracia, o cual non quere dicir que nun pleito futuro non podan aparecer máis voces que falen da revolta irmandiña. Eso aprendín do libro de Cooper, ¿no? Porque él simplemente fixe un traballo sistemático en Valladolid, na Chancillería, en Simancas, etc., e buscando documentos sobre fortaleza, atopou informantes orais que falaban, no século XVI, da revolta irmandiña. Por certo, que como non me tocaba especialmente porque iba a falar de señor Simandiño, non consultei todas as referencias a Mianzo no libro de Os Castelos de Cooper. Entón é probable que dai xurda algún documento máis, algún conflicto, que de principios do 16, como no caso de Pedro Fonseca, onde se fala da caída da fortaleza, sobre todo, o máis desexable, que seña unha información
otras cosas, porque son directas, y por lo que te preguntaba a la persona que me preguntó antes, y es porque los populares, si no se expresan oralmente, pues es como si no existieran para la historia. Entonces, que defendo que como historia oral no solamente no se prohíbe, sino en cualquier época histórica donde haya documentos orales transcritos, ¿no? Porque é a maneira de que os populares falen, porque entre outras cosas porque son analfabetos, como o analfabetismo da maioría da sociedade é un feito aplicable a todas as épocas históricas salvo a época contemporánea. O sea, que non faríamos historia, non facemos historia aos campesinos, da xente traballadora e da xente popular. É outro problema tamén que teño, facemos historia da muller, sobre todo tratándose de mulleres populares, que tamén nos expresan por escrito. Por lo tanto, como falábamos sobre a participación, igual que dixemos, cando falábamos da participación de muller na cortenaría, pois non se esperanza de que aparezca documentación específica, sobre todo oral, sobre a caída do castelo de Vimianzo. Ben, pois concluímos este primeiro bloque do día adicado ao mundo medieval do castelo e pensamos, para facer un remate pois, máis original e colocar outra vez o castelo no lugar que merece, pois si a Galino. A primeira idea que se nos ocurriu facer unha visita ao castelo, pero non facer unha visita digamos guiada como solemos facer, ¿no? Unha visita convencional, senón queremos propoñervos un paseo diferente.